presentar primeiro, son Ubaldo Costas, veño do CIS Valentín Paz Andrade de Vigo, e veño a presentar o aerosolado didáctico de eixo horizontal. Este é un proxecto que se elaborou no noso centro entre dúas familias, a familia de fabricación mecánica e a familia de enerxía e auga. O meu compañero non pudo estar, depois pomos un vídeo del que vai explicar a súa parte. O proxecto se realizou integramente no centro e foi dividido en dúas partes. A familia de fabricación mecánica realizamos o que é a estrutura, a parte de fibra, co ciclo novo de moldeamento que temos. Co ciclo de diseño fixemos a parte de diseño, diseñamos co programa 3D SolidWorks, e a partir de aí fixemos todo son as maquetas para producir o que é a carcasa e as palas do aerosenador. E a outra parte realizou o meu compañeiro, Carlos Lamela, que non puido estar e vai presentarse agora aí nun vídeo, se poñedes agora o vídeo de Carlos. El vai explicar a súa parte, como non puido vir, pois realizou un traballo aí nun vídeo e, bueno, vamos a dar paso a él primeiro, que explique a súa parte, depois eu, se tal, poño un vídeo de como se realizou todo e como me piden que agilice, pois paso á parte técnica, así un pouco para... Bueno, aí son o meu compañeiro, e voulle dar paso a él. Lamela son profesor técnico de FP e son profesor do ciclo superior de enerxías renovables no Valentín Paz Andrade, Centro Integrado de FP en Vigo. Nos fixemos este proxecto, este aeroxerador, pois a partir dunha necesidade do ciclo superior de enerxías renovables. Como profesor deste ciclo, vía que precisábamos ter, eu e outros compañeros, precisábamos ter un aeroxerador industrial, os que están instalados nos montes, algo que, lóxicamente, por un tema económico, é inviable, posto que non lo envía a Xunta, nin tampouco nos podíamos ter capacidade para mercalo. Entón, decidimos facer un aeroxerador a escala. Que ocurre? Que na parte eléctrica, eu son concretamente profesor do módulo telecontrol e automatismos, a tiñamos máis ou menos resolta, pero estes aeroxeradores integran a parte eléctrica, hidráulica ou pneumática que fixemos nós, e a parte mecánica moi importante, que a multiplicadora, etc. Entón, a solución era colaborar con o departamento, concretamente de fabricación mecánica, que temos tamén no noso centro. A partir de aí, pechamos a idea, fixemos a solicitude e levamos a cabo este aeroxerador que é moi similar a un dos que podes atopar instalado nun dos nosos montes. De feito, fomos asesorados por unha empresa que habitualmente traballa en xestión e mantemento destos campos eólicos. Na parte que me corresponde a min, que é a parte eléctrica, non é especialmente complexo, simplemente temos que conseguir que un xerador, suba dunhas determinadas revolucións, das velocidades de sincronismo, para que empece a xerar. Para elo precisaríamos de vento. Como non temos vento nas aulas, lóxicamente, fixemos a simulación con un motor que move o eixe do aeroxerador e que podemos elexir a que velocidade xira gracias a un variador de velocidade. Estes aeroxeradores son controlados en función de moitos parámetros, dirección do vento, velocidade do vento, temperatura de cojinetes, de aceite, intensidade que se xenera, tensións, etc. Hai moitos parámetros a controlar e para decidir que ten que facer en cada momento a máquina precisamos un autómata. Entón, aparte dese motor co variador, incorporamos moitos sensores, tanto analóxicos como digitais, un autómata que os xestiona e que decide actuar. Sobre que actúa? Por un lado, sobre o variador, se arranca ou non, e a que velocidade, e por outro lado, sobre elementos hidráulicos, neste caso fixémoslo con pneumática por un tema de limpeza no taller, que son as palas para orientalas hacia o traballo ou bandeira, e o freno, en determinadas circunstancias, se é preciso, activaríase o freno. Ben, ademais,
ao ser feito neste caso foi feito con un autómata comercial, o software do fabricante proporciona a posibilidade de crear un SCADA, facer un telecontrol tamén, posto que ten servidor web, e ten o seu HMI, non temos unha pantalla con un HMI atractivo e fácil de utilizar para o técnico que levaría un pouco o control, e despois, a posibilidade, se isto está conectado a un router con acceso a internet, acceder a él desde calquera punto, como así existe na realidade, que teñen os puntos de control ao mellor desde Madrid poden acceder e parar un aeroxerador que está en Larín. Ben, un resumen, xa veredes a máquina traballando e tedes a documentación tamén. En todo caso, como despedida, como toque final, decirvos que despois de todo feito, a parte da solución técnica que para nós era interesante tela, pois foi unha satisfacción grande o feito de colaborar entre dous departamentos, aportando cada un os seus coñecementos e facendo un traballo conxunto. Me pareceu unha experiencia moi interesante. Bueno, nada máis, que pretendía ser breve, espero habelo conseguido e nada, calquera dúbida e podes decir ao meu compañeiro Valdo, senón a través da Xunta, pedides o meu correo, enviáis as consultas ou que sea e no que faga falta vos contestarei. Un saludo. Bueno, esa foi a presentación del. Ahora vamos a poñer aí un pequeno vídeo de como se fixo o proxecto, máis ou menos se ve representativamente as partes da elaboración, bueno, contar un pouco así un pouco o que se fixo. Bueno, ese é o noso centro. Ese é o aeroxerador que se conseguiu facer, que se vai quedar no centro como elemento educativo. Buscamos ter unha maqueta dun aeroxerador para que o ciclo de eficiencia enerxética do centro pudese enseñar aos alumnos o que é a tecnoloxía dun aeroxerador, ter un pequeno control a través dun autómata e un programa que realizaron eles onde se controlan todos os términos as velocidades, a temperatura. Entón, esa foi a parte que eles realizaron. A miña parte foi máis parte de mecanizado, de montar todos os componentes mecánicos, a estrutura metálica do aeroxerador. Bueno, esos son partes dos mecanizados que realizamos. Todo se fixo cos rapaces dos ciclos superiores, a parte de mecanizado, cos ciclos superiores de diseño, e a parte que son as palas en fibra, cos ciclos superiores de moldeamento. Depois, a verdade é que os rapaces se implicaron moito no proxecto, tanto os rapaces de eficiencia, que son estes que están montando o cuadro de control, como os rapaces do meu grupo, que eran os ciclos superiores de moldeamento, que realizaron tanto son as maquetas para facer as partes que van en fibra e resina, que é a góndola e as pás do aeroxerador, e depois eles se implicaron e foron montando, e a maioría do traballo foi feito polos propios rapaces. Esos son meus rapaces facendo o corte da espuma, montando o cuadro eléctrico. A función da empresa simplemente foi irnos asorando, e cada paso íbamos dando, íbamos consultando, e elas, depois tamén facelo así, na realidade ven desta forma, e nos iba asesorando un pouco, e o resto se fixo todo no propio centro. Esos son os rapaces facendo a montaxe, a posta en marcha do aeroxerador. Aí tivemos algunha serie de problemas, pero é o normal, facer a posta a punto, os acabados finais, sempre se cambia algunha cousa, a verdade que traballar por proxectos é unha cousa que se fai noutros países, é unha cousa que os rapaces se implican moito. Nos os dixeron os demais componentes dos outros grupos, e o resultado é moi satisfactorio. Os rapaces se implican, se dalle a responsabilidade a eles responden. Sempre nos queixamos dos rapaces, pero a verdade é que hai que darlle importancia e responsabilidade, e os rapaces se van crecendo con isto. Este é o resultado final. Aí se ven os distintos procesos de fibra, procesos de pintado, de acabado, e non me quero estender moito máis. Vemos o vídeo e rematamos. Esas son as probas, cabina de pintura para pintar as partes, toda a parte de cableado, o cuadro eléctrico,
o autómata que controla a máquina, o generador, os relés, todo. Ese é o programa, o SCADA, que controla todos os circuitos, e desde aí pois vamos vendo, vai nos dando os datos na propia pantalla do ordenador. Desde aí controlamos pois, a energía creada, as voltas ás que gira, vale, ese, o freno, bueno, as partes que leva o aserodador. Esos son os programas que controla o autómata. Toda esta información está entregada na Consellería e se podría facer en calquer centro da nosa comunidade. Non? Bueno, estes días, estando por aí pola feira, estuve observando os demais proxectos e quería dicir unha cousa que estuve aí observando, que moitas cousas que se fan noutros proxectos pois se poderían facer entre os centros, que a veces tiramos de empresas de fora e partes que ven por aí de moldeamento, eso pois se podría facer entre centros, que a veces falta unha pequena coordinación entre centros e sempre se chama ao exterior para facer cousas que se podrían facer entre... A veces falta unha pequena comunicación entre todos nós, non? Bueno, eso é todo. Vale, isto máis ou menos se vai acabar agora e xa rematamos a presentación. Doulle paso aos meus compañeiros e non me fago máis.